Un home ten dúas posibilidades na vida. Ser a súa muller contenta ou ser unha persona infeliz. É mellor o primeiro sempre. Se tu abuela con rodas é unha bicicleta, podo montala eu. Podes montale sin rodas tamén, Davis. Mira que guapito David con pelo rexán cortado. Dá gana de lamberlle a cabeza. Pero cara, de arriba ou de abaixo? As dúas, eu non discrimino. El que perdona murió na cruz. Estaba pensando eu. Corte de está a pelo chamar? masculino, No. 47 euros. No. Gracias a Dios que son calvo, me cago na p... O teu chat é unha maravilla, tío. Un día están falando de coches. Ao día seguinte de outra cousa diferente. E agora mismo debate sobre a sanidade. A min isto é magia. Colles un yogur e posta a ler e estás que nin Cristo. Ahora mellor de que estou aquí vendo como xogades. Alégrome. Que bonito, din cada cousa. Sí, tío, emociono. Sí, tes unha cara de emocionado. Ten, Che polas orellas de emoción. Verme as orellas, pero non os calzoncillos. ves, chora por outra parte.